Ás portas da Ponte da Constitución, Galicia inicia de novo a desescalada por etapas. A partir do venres, reabre a hostalaría en todo o territorio e se permitirán as reunións con non conviventes, tamén dentro das vivendas. Vamos a facer unha desescalada en diferentes niveis de intensidade, tanto para a hostalería como para a agrupación máxima de persoas, que terá 4 niveles de restricción. Nivel de máxima restricción, nivel de restricción medio-alto, nivel de restricción medio e nivel de restricción básico. Segundo Feijóo, cada grau de apertura ven baseado en diferentes criterios técnicos. No nivel de máxima restricción sitúase a amendoa perimetral de Pontevedra, Poio Marín, a que compoñen o Grove Sanxenxo e Cambados de xeito individual. Neste caso, a hostelería poderá abrir só terrazas o 50% ata as 17 horas e cunha agrupación máxima de 4 persoas. O seguinte nivel de restricción ao medio alto aplicarase na nova amendoa perimetral composto únicamente por Vilagarcía e Vilanova e a creada hai tan só uns días de Meis, Ribadumia e Meaño, municipios que levan tan só unha semana coa hostalaría pechada. O criterio nestes casos sería a apertura da hostelería un 30% no aforo interior, un 50% no aforo exterior e ata as 17 horas cunha agrupación máxima de 4 persoas convivintes ou non convivintes. No nivel medio atópanse concellos que ata o momento estaban pechados perimetralmente con Pontevedra, Barro, Ponte Caldelas, Cerdedo, Cotobade e Soutomaior. Se abriría tamén toda a hostelería no 40% do aforo interior, o 50% no exterior e ata as 23 horas cunha agrupación máxima de 6 persoas convivintes ou non convivintes. Por último, nivel de restricción básico sen limitación de mobilidade no que a hostalaría quedará cun 50% de aforo en interior e cun 75% no exterior cun máximo de 6 persoas conviventes ou non conviventes. Estas medidas aplicaránse a todos os concellos do país que non figuren no resto de niveis. Para o presidente da Xunta, este complexo plan de desescalada dá resposta á proposta do sector. Entendemos que queda maioritariamente recollida, incluso por riba de algunhas expectativas. A mobilidade interna mantén o criterio actual. Nas zonas con máximas restriccións debúxase un perímetro do que só se poderá entrar ou sair por razón xustificada. Ademais, queda restringida a mobilidade con Portugal ata o día 9. O que máis nos preocupa non é o resto de España, senón que o que máis nos preocupa é a mobilidade co noso país veciño, co noso país amigo Portugal. Todos estes cambios entrarán en vigor na medianoite do xoves ao venres.